Saudos desde Outeiro de Mondoforte. Na volta á vida habitual, logo dun período máis ou menos longo de vacacións, no que nos permitimos un tempo de improvisación, mantendo ton, iso sí, vémonos na obriga de volver á partitura e interpretar, seguindo o pentagrama, todas e cada unha das notas que contén. Non se apuren, como ben saben por propia experiencia, en poucos días estaremos perfectamente reintegrados. Se cadra, estáis pasando o mesmo que me acontece a min neste momento, que teñen tantos asuntos aos que atender que non saben por onde empezar. 25 anos o primeiro partido da Sociedade Deportiva Mindoniense en Terceira División, 25 anos tamén da celebración do Día das Letras Galegas adicado a Cunqueiro, pasamento de Francisco Mallán Fernández, profesor, historiador, escritor e cronista oficial de Mondoñedo, o 5 de setembro de 2010. Pasamento de Xosé Díaz Jácome, poeta, xornalista e cronista oficial de Mondoñedo tamén, que finou o 6 de setembro de 1998. Incluso, tal día como hoxe, o 6 de setembro de 1970, Miguel Anxo Araúxo Iglesias foi ordenado bispo de Mondoñedo, a primeira celebración deste tipo feita en galego. Pois non nos apuremos, que haberá tempo para todo. O importante é sentirse ben, gozar co que un fai en cada momento e descansar cada noite, que para iso van aumentando pouco a pouco cada día. Claro que non sempre é doado coller o sono, como lles está a acontecer a algúns veciños de Mondoñedo desde hai unha temporada por mor dos pitóns. Eses aparellos que cada pouco tempo emiten un estrondoso son que pode ir dende os 80 aos 120 decibelios e que teñen como principal cometido a protección dos cultivos de calquera ameaza animal. Noutros tempos empregábanse sistemas menos molestos para que non se achegasen os xabaríns. Na finca galea del Foz podemos ver, e claro está, escoitar se está en funcionamento, un espantallo que, impulsado pola forza da auga, non podía ser de outro xeito nese lugar, emite un son metálico que protexe o millo e as patacas do ataque dos animais e ao mesmo tempo produce un efecto calmante nos humanos que favorece a relaxación. Iso sí, sempre cando se estea a unha distancia prudente. Se tivese ocasión, habría de investigar cal é o ton, intensidade, timbre e duración dese sonido e reproducilo digitalmente nun aparello que funciona a baterías e despois de patentalo tentaría comercializalo. Evidentemente, ao igual que acontece cos campanarios metálicos, mecánicos, aparecerán perdas cualitativas, pero é posible que cheguen a confluir intereses e necesidades de veciños e labregos, non como lles pasa a outros, que non se dan posto de acordo para gobernar. Bo día.